Votamos a ausencia e a modificación da orden do pleno. Os grupos municipais do DNG, Partido Popular e Partido Socialista, acordan levar ao pleno a seguinte moción: consulta en base ao escrito presentado por veciños e veciñas da Roza. A exposición de motivos consta presentado por registro escrito con data del 21 de agosto de 2024, que transcribimos anteriormente. ¿Do lectura todo escrito, pero non é necesario? ¿Do lectura escrito todo os veciños? Sí, sí. Os abaixo asinantes, veciños do lugar da Roza, do parroquia de Veluso, Concello de Bueu, con enderezo a efectos de notificación no lugar de da Roza, 51A da citada de Veluso. Asunto: iniciativa veciñal para que por parte do Concello de Bueu se acepte a cesión gratuita de parte dos seus propietarios para a regularización de 2 camiños de titularidade municipal que posibiliten o acceso rodado dunha ambulancia asistencial ás vivendas do lugar e do que actualmente carece. Ao abrigo do Regulamento Municipal de Participación Veciñal, os artigos 1 e 12, os veciños asinantes presentan diante do Pleno da Corporación Municipal a iniciativa veciñal que no asunto arriba se expón consistente en que a maior brevedade posible do Concello de Bueu se acepta a cesión gratuita manifestada polos propietarios dos terreos do que esa estadía se ten coñecemento para a regularización de sendos viais de titularidade municipal catalogados no inventario de camiños da parroquia de Veluso coñecidos como da Sobreira e Camiño da Torre, ambos situados no lugar da Roza, para posibilitar o acceso rodado dunha ambulancia asistencial ás vivendas afectadas e do que actualmente carece. Creemos que hai sobradas razóns que justifican esta iniciativa veciñal de seu, porque de conformidade co artigo 14 do citado regulamento solicitamos a súa tramitación plenaria e a intervención directa do representante do grupo de asinantes no pleno corporativo, que dando a súa intervención respectiva e recollida na acta da sesión consulto citado artigo 14 do mesmo regulamento municipal. Solicitamos o traslado desta iniciativa a todos os membros da corporación municipal. Por todos estes motivos, os grupos municipais do PA, Partido Popular e Partido Socialista no Concello de Bueu, instamos o pleno da corporación municipal a adopción do seguinte acordo: aceptar a cesión gratuita dos termos tal e como refire o grupo de vecinos. Este acordo consonte neste caso escrito que presentan os vecinos. A declaración de ausencia, que creo que está suficientemente exposta, ademais, polo representante dos vecinos e das veciñas. Creo que tamén é oportuna a notificación da orde do día, por tanto, someto a votación a súa inclusión por ausencia e a modificación para tratar como primeiro dos asuntos da resolución. É unha cuestión en relación con a ausencia, facemos a votación, votos a favor. Abrimos unha agenda de intervencións en relación co asunto. Procedemos a votación tamén da moción neste caso, que sí, para aceptar a cesión gratuita dos terreos, tal como refire o grupo de vecinos. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao seguinte asunto do orde do día, que é proposta da Alcaldía de determinación dos festivos locais para o ano 2025, expediente 2790/2017. Hai un dictamen da Comisión Informativa de Asuntos Xerais que foi pasado o 26 de setembro sobre a proposta da Alcaldía, principio de tradición manter os festivos cada ano correspondentes ao carne, o 16 de xullo e o 11 de novembro, que é o día de San Martín, salvo que coincida en algún domingo, tamén que é unha proposta que foi cambiada nos últimos anos tamén sobre as datas alternativas. En principio, para o ano 2025, a idea é seguir mantendo os festivos, como digo, tamén tradicionais. Día do carne, 16 de xullo, 11 de novembro, día de San Martín. Esta proposta que se somete pola Alcaldía de consideración, si procede un turno de intervencións. Procedemos, por lo tanto, a votación da proposta. Votos a favor. Aprobase por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto da orde do día. Que sería o cuarto, a notificación e a moción consulta do Grupo Municipal de Comunidade Partido Socialista para o rexeitamento da subida do cargo de Sogama e por un novo modelo de xestión de residuos. Dictamen na Comisión Informativa de Asuntos Xerais, pero como decía anteriormente tamén, o 16 de setembro, que ten o seguinte resultado.
lei do Grupo Municipal do Partido Socialista. Votos en contra ningún, abstencións 0 do Grupo Municipal do Partido Popular. Por tanto, tamén é favorable en este caso a palabra para que dé lectura a moción. Bueno, damos paso a lectura da moción. E os voceros dos grupos BNG, PSDG e PSOE acordan levar ao pleno o seguinte moción consulta para o rexeitamento da subida do canon de Sogama e por un novo modelo de xestión de residuos. Exposición de motivos. O anuncio da Xunta do incremento do canon de Sogama para 2025, logo das subas aprobado en xullo do 24, suporía un incremento acumulado de máis do 60%. O canon tipo pasaría dos 68 euros tonelada para a primeira mitad do 24, con a bonificación do 15% máis de 100 concellos pagaban 56 euros, a 108 euros en 2025. Un auténtico sabrazo e un atraco que merece unha resposta contundente por parte dos concellos. No outono de 2022, a Xunta incluiu no borrador de orzamentos para o 23 a supresión da bonificación do 10% do canon para aqueles concellos que implantasen a recollida separada dos bioresiduos e repercutisen a bonificación nos recibos que paga veciñado. Logo dun rexeitamento generalizado en vésperas das municipales, Rueda anunció no Parlamento o incremento da bonificación ata un 15% nos concellos coa recollida separada de bioresiduos e quinto colector o colector marrón, medida que comezou a aplicar no ano 2023. A mediados do ano 24, a Xunta elimina a bonificación e incrementa o canon nun 30%, dos 68 aos 71 euros por tonelada. Os concellos con bonificación do 15% pagaban 56 euros por tonelada. E agora anuncia un novo tasazo para o 25, que levaría a factura a 108 euros. Supose que a medida se tramitará na Lei de Acompañamento dos Orzamentos do 25. O motivo que alega a entidade para justificar esta suba é o imposto estatal regulado na Lei 722 do 8 de abril de residuos e solos contaminados que provoca uns sobrecustos imposibles de asumir, botando a culpa disto ao Goberno de España. A realidade é que esta lei non regular un imposto que impón unha directiva europea no ano 2018, que grava a incineración e o depósito en vertedoiro por ser as formas medioambientais menos recomendables para a xestión de residuos e que na actualidade son as formas preferentes de Sogama. Incineración un 60%, vertedoiro un 21%. Os grupos de BNG, do PSDG e PSOE consideramos que este incremento unilateral, desproporcionado e abusivo do canon aos concellos é consecuencia do fracaso estrepitoso do sistema de Sogama, baseado en solucións finalistas como a incineración e o depósito de vertedoiro, penalizados pola normativa europea de residuos. A Xunta justifica a necesidade deste incremento polo desfase nas contas de Sogama, como consecuencia da decisión do Goberno Central, que tuveran unha repercusión de 21,3 millóns de euros nas contas da empresa en 2023. Ainda que a Xunta procure excusas e justificacións externas, a causa do desfase económico de Sogama e dos seus números vermellos é a diferencia do elevado custo de transporte, a xestión centralizada e a incineración de residuos, e, sobre todo, o erro que supón optar en exclusiva pola opción absolutamente superado da incineración. O modelo de Sogama é obsoleto, centralizado e antiecolóxico, como demostra o feito de que Galicia se sitúe a cola en reciclase. Lonxe aínda dos criterios que marca Europa, pois a porcentaxe de reciclase en Sogama no 2020 foi do 21%, cando a Unión Europea marcaba case un 50%. Somos a segunda peor comunidade do Estado en cifras de reciclase, xa que o propio plan da Xunta, prorrogado ata o 22, establecía a necesidade de tratar mediante compostase 245.000 toneladas, cando a cifra oficial no 2022 apunta a que só se chegou a 3.000. En lugar de abrir un debate sobre a cuestión dos residuos e introducir cambio no sistema de xestión para adaptarlo ás exigencias da Directiva Marco de Residuos, a Xunta opta por facerlle pagar aos concellos o fracaso dun sistema centralizado obsoleto, moi costoso e antiecolóxico. A Xunta opta pola solución fácil dun novo sablazo aos concellos, seguido coa súa especialidade de buscar culpables en lugar de propoñer solucións. O novo tasazo anunciado para 2025, que levará o canon a 108 euros por tonelada e que supón un incremento total de máis do 60% de media en poucos meses. O incremento é maior para os máis de 100 concellos que pagaban un canon bonificado de 56 euros por tonelada a cambio de implantar
a recollida separada dos biorresiduos. Por todos estes motivos, solicítase ao Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo. 1. Rexeitamento aos tasazos de Sogama, o aprobado suyo e o anunciado para 2025, que a Xunta de Galicia pretende aprobar. Instar a un sigo na política de residuos primando e incentivando a recollida selectiva, a reutilización e a reciclase frente ao costoso e anticolóxico sistema Sogama baseado na incineración. 3. Solicitar a creación dunha comisión de traballo entre Sogama, as Consellerías de Medio Ambiente, Facenda e a PEGAM, para determinar as condicións do canon para o ano 25, antes da aprobación do proxecto de orzamentos da Comunidade Autónoma para este ano, a debater sobre o cambio de modelo de xestión de residuos en Galiza, incluindo o debate sobre a fórmula que permita a cada concello ou mancomunidade, con independencia da súa dimensión, acceder á reducción do canon e valorando para a aplicación desa reducción o compromiso de cada concello na aplicación da compostaxe individual ou comunitaria. 4. Que se incrementen as liñas de axudas destinadas aos concellos das mancomunidades, como é o caso do Morrazo, para seguir a implementar as políticas levadas a cabo nos últimos anos dende este supramunicipal para a separación e para o tratamento dos biorresiduos, a través da compostaxe, tanto individual como comunitario, como a través da implantación total do colector marrón. Tamén que se permita o financiamento da adquisición de colectores para a separación de residuos, tanto de envases como de vidro e cartón, para reducir a carga de colector verde. Que a Xunta, quinto, que a Xunta aposte pola ampliación da planta mancomunada da Portela, mediante un convenio que permita que se traten nela todos os biorresiduos en proximidade e así se reduza que os concellos da mancomunidade temos que enviar a planta de Sogama. Bueno, nós como Partido Socialista reclamamos a Xunta e ora acaba de anunciar o señor Rueda que vai a pagar o 60% para o 2025, pero nós o que exigimos é o 100% da subida, porque este incremento é debido a mala xestión que ten o Sogama, e Sogama non se pode olvidar que a Xunta ten o 51%, e quere recaudar os impostos, darlles abrazo aos concellos. Eu entendo que os concellos non podemos asumir esta subida do canon. Se lle bota a culpa o malvado goberno de Pedro Sánchez, pero é verdad que sí que tuvo que facer unha lei aplicando unha directiva da Unión Europea. Entón, eu penso que non se pode facer prioritario que os concellos asumamos e a veciñanza asuma nos seus recibos este tasazo. Din que non teñen beneficios. A verdade é que Sogama sí que ten, a ver, é bueno decir que os ingresos que vai ter este ano con a venda de enerxía subirá 81,31% con respecto ao 22. A ver, que ten perdas. Os impostos de residuos da lei recaudou, con a lei de residuos recaudou máis de 10 millones de euros no 23. E vai a recargar máis de 12 en total, por lo tanto, casi 23 millóns. E teñen previstos para este ano, o sea, teñen previsto para este ano 12 millóns máis, o sea, 23 millóns. Da educación de accionista mayoritaria de Sogama, e recado imposto, sacar a si mesma. É que é un pouco perverso o sistema. Nos entendemos que aparte temos os recursos, porque non podemos deixar de nomear que derivado do transporte de liso, a planta de Cerceda tamén se amplía o que os cartos que hai que pagar. Hai que ter plantas de proximidade. No plan de xestión de residuos urbanos de Galicia, 2000 a 2022, se entendía que eran 3 áreas de creación de 11 plantas, e agora son 93, só hai 3, Cervo, Berín e Villanova. E a única funcionamento é esta última, o sea, non entendemos moi ben porque temos que se fai hincapié en municipios, en esta mancomunidade que se está a traballar para que tiñamos unha bonificación, para non vamos a ter, non sei, entendo que esta moción, non sei por que non sei que non vai facer, pero eu entendo que é un pouco sacar os concellos e tamén a economía das familias. Nada máis. Gracias. Abrimos un turno de intervención. Procede. Auxiliar.
e a todos. A verdade é que a auxiliar do presidente da PSOE, Isabel, pois, xa contou un poquinho o que é o corpo en sí da moción. Dicir que por unha banda había pois, dúas mocións tipo tanto do BNG como do PSDG que incidían en temas que aí se falan e que eran temas genéricos, e nós o que fixemos tamén aquí os grupos que integramos o goberno municipal, pois introducimos un factor local que é importante, porque ao fin e ao cabo falar de macrocifras cando estamos falando da realidade de cada un dos xa non só dos 11.000 veciños de Deus, sino dos veciños de Moaña e de Cangas que integramos en a comunidade, pois hai que achegarse tamén os datos reais. Eu estive facendo uns cálculos, son aproximados porque realmente o que se paga de canon a Sogama depende do que se xenera de liso, é dicir, canto máis xeneras, máis pagas. Pero vou tomar de datos para comparar o que foi o 2023, que é un ano xa fechado, xa o Concello de Bueu fixo o abono das cuantías que tocaban facer en ese momento, que abonamos a unha comunidade para que así mesmo transferiran a Sogama, e estamos falando de que no 2023 as arcas municipais, o orzamento do Concello de Bueu aportaba 350.000 euros para pagar o canon de Sogama. Uns 350.000 euros que son o que é pois a parte que é de tratamento do lixo, non que é o tema da recollida, que iso é unha parte que cubrimos coa taxa, pero esta era a parte do tratamento. Que quere decir esta suba programada e que vai ser executada por Sogama, por eses grandes sectores de Sogama, máis a dereita vendéndonos o mantra de que son vos gestores e teñen a Sogama arruinada, pois pasaríamos en 2025, os cálculos facendo unha aproximación con uns datos similares, pasaríamos a ter que abonar máis de 570.000 euros solo de canon de Sogama. Que significa isto? Non é que en parte é que o teña que pagar o Concello das súas arcas, que podería ser, e que co cambio de lei, eso yo vamos a ter que a mancomunidade vai a ter que sacar do recibo de cada un dos veciños e veciñas, é dicir, o sablazo non é só os concellos como ente, como institución, sino que están facendo que este incremento brutal por unha mala xestión e por un modelo obsoleto vai a repercutir ou teña que repercutir directamente nos veciños e nas veciñas, no recibo que pagamos todos e todas semestralmente, eses dous pagos que hai no ano. Que decir de que ademais destas cuantías que parece que son macro, pero isto é solo o que nos corresponde ao Concello de Bueu, a isto hai que sumar Moaña e Cangas, isto é solo o que lle corresponde ao Concello de Bueu, estes máis de 570.000 euros. Pero que antes o vou facer, nós somos conscientes, cada un dos concellos, a mancomunidade no seu conxunto, de que o sistema de recollida do lixo ten que ser mellorable, para iso estamos traballando, pero entendemos que se deron pasos nos últimos anos para intentar facer unha cuestión que é fundamental, que é reducir o que se manda a Sogama. Se implementaron diferentes programas, o tema da reciclase, da mellora da reciclase, o tema dos bioresiduos. Algo que supostamente Europa tamén prima e que realmente a Xunta de Galiza estaba aplicando unha bonificación aos concellos que facíamos ben esa separación e da noite a mañá nos la quitan para pagar os buratos que creou esa mala xestión do señor Domínguez, a persoa que cobra máis que o presidente da Xunta, porque é coñecido por iso, por ser a persoa que cobra máis que o presidente da Xunta, o presidente de Sogama. Pois realmente hai un burato aí en Sogama, unha máquina de queimar lixo, porque prácticamente o que fai a generación máis da metade do seu proceso, pois realmente fai unha xestión nefasta que non só arruína Sogama, sino que vai a facer que as familias teñan que ver incrementado o que pagan polo lixo. Entonces, esta mala xestión de Sogama, desta gran xestión de Sogama, pois obedece a que realmente houve aí moitas licitacións nas que realmente se favoreceu a
certas empresas, non vou a decir empresas amigas, pero bueno, empresas con ramificacións, como se suele decir, e ao final esa é a carga de Sogama, pois esas licitacións que ao final foron prácticamente feitas, non vou decir a dedo, pero con determinadas cuestións moi encaminadas, e que ao final aí é onde está o dato de Sogama. Porque realmente o que hai con Sogama é un sistema antigo. O de queimar o lixo, iso é antigo non, é o seguinte, iso é, sabe que ese é antiecolóxico, é que é antinatural e é realmente pois, o que non se pide nin antes, nin se pedía antes, nin se pide agora. Que intentou facer o señor Rueda a Xunta cando veu a rebelión dos concellos? Rebelión de concellos de todo tipo, concellos do PSOE, do Bloque e propios do PP. Pois dixo que vai pagar o 60% desa subida nun suposto primeiro ano cun plan especial do Fondo de Cooperación Local. Que vai a significar iso? Seguramente, pois que nos quiten aínda máis cartos a tan mal financiada administración local. A Xunta nos sigue dando 1001 competencias e en vez de aumentar os fondos de cooperación local, que é o que debería ser que os fondos chegaran aos concellos, a entidades máis próximas, veciños e veciñas, pois eses fondos que se sacan para tapar o buraco de Sogama, que non é para outra cousa, pois ao final van a ir para pagar eses problemas e van a quitársenos o concello. Eu creo que é importante que se aprobe esta moción con estes puntos, que a mancomunidade sigamos sendo pioneiras, que melloremos tamén o estado dos contenedores, que a Xunta poida financiar tamén o estado dos contenedores. Todos e todas os vemos como están a diario e entendemos que hai que cambiarlos, e bueno, eu creo que esa debe ser tamén unha aposta da Xunta, así o poñemos na moción, así que agardemos que salga adiante esta moción. Gracias. Boa noite a todos e a todas, gracias, alcalde. Bueno, nosa relación con esta moción, o noso grupo, o noso posicionamento vai ser de abstención e, bueno, pues, por varios motivos. En primeiro lugar, bueno, facedes unha descripción un pouco catastrófica, non? Apocalíptica do que é o sistema de modelo de xestión de Sogama, estades no vosso dereito, pero logo é un modelo voluntario, é dicir, non obrigan os concellos a estar adheridos a ese sistema. Como ben decía a vocera do Partido Socialista, que o señor Rueda anunciou o 60%, de feito, esta semana creo que está prevista unha reunión con a FEGAN, con representantes da FEGAN e con representantes de Sogama, non sei se estivera tamén con os membros do goberno, sobre todo para intentar chegar a un acordo, negociar e intentar consensuar e acercar posturas. Por tanto, creo que o tema non está cerrado e cando, en este caso, as institucións ou os organismos se van a sentar para negociar, imagino que polo menos se debería esperar por decidir extraer a moción a pleno, rexeitando de cheo esa subida local e aparte, engadides unha serie de puntos que creo que ao final é todo unha mezcolanza, é dicir, ao final acabades metendo a planta de compostase, a planta de residuos da Portela, que sea a Consellería que quere ampliar para maiores axudas, que por suposto que sí, despois tamén vos tamén tedes que presentaros, é dicir, a comunidade neste caso, por lo tanto, nós non podemos entender como estades falando de un sistema antiecolóxico, un sistema obsoleto, un sistema centralizado, un sistema de xestión de Sogama que dá moitos defectos, non digo que non, pero vos, luego está un sistema antiecolóxico. O goberno progresista de esquerdas estades adheridos a un sistema de xestión antiecolóxico todos estes anos. Tempo que tuvestes a presentar unha proposta e a voto falta ser aquí, é dicir, o mellor punto que tiña que ir no orden do día era unha proposta da alcaldía valiente, un goberno valiente, e dicir, non, nos pedimos a baixa de Sogama e nos buscamos o noso plan. O Bloque tiña un plan, hai anos, tiña un plan para a mancomunidade do Morrazo. Vos sempre estivestes en contra de Sogama. Que pasa? Que Sogama neste momento está dando solución. Xa digo, será regular, pero está dando unha solución a un problema que se plantea diariamente, que é recoller o lixo todos os días, ou xestionar, é dicir, recoller o concello e xestionar Sogama, é dicir, porque creo que moitos dos que estamos aquí nos acordamos de cando tivo lugar as folgas
polo motivo da recollida do lixo, de todo o tema, e todo iso que supón un verdadeiro problema. Entón, vale moi ben dicir compostaxe, un sistema ecolóxico, sostenible, todo o que teñades, pero neste momento, vos, que o Bloque Nacionalista Galego, neste caso, e agora mesmo estades gobernando nos 3 concellos, tedes, e se estuvestes nos anteriores, tedes unha oportunidade de ouro para ser valientes, retirarvos de Sogama e presentar un plan. Mira, en Sogama, dos 313 concellos que hai ahora mesmo en Galicia, están adheridos a Sogama 295. Nin tan mal, creo. Por algo será. E como ben decía tamén o vocero, de todos os colores políticos, Partido Socialista, PSOE e Bloque, hai de todos os partidos. Por algo será. Que me decides, bueno, pois é a única alternativa, por lo que sea, pero aí está, e que pode ser mellorable? Por suposto que sí. Logo, eu creo que no que supón aquí todo o tema da subida e de falar de un sablazo, un atraco, quero preguntar, é igual este sablazo, este atraco, que o que pretenden os gobernos da mancomunidade o tema do recibo de lixo, neste caso de Bueu, de Cangas e de Moaña? Porque sin saber deste tema, hai creo que 2-3 anos, xa na primeira asamblea da mancomunidade, o señor alcalde Félix Juncal, el pideu a palabra e nos invitaba a todos os grupos que estábamos ali a reflexionar, lembro-me moi ben da palabra de iso, e que pido que todos reflexionemos entre os diferentes grupos políticos para chegar a un acordo e intentar negociar ou consensuar, que é o que se trata moitas veces, ou intentar acercar, bueno, pues cada grupo político, si se quere partido ou a ideoloxía, que podamos poñer encima da mesa, pois determinados argumentos para poder justificar ante a cidadanía, como ben decir agora o vocero, que claro, xa está desaproveitando o canon de Sogama, a subida do canon de Sogama, para justificar a subida que vai haber do recibo do lixo na comunidade que se chega a aprobar. Pero hai que ser, decir a verdade, decir, esa subida ou esa pretendida subida xa estaba prevista, está, porque de feito hai estudios económico-financeiros que avalan e que din que o costo do servicio agora mesmo na mancomunidade non cubre, non? Pois para que se darse un servicio de calidade. Creo que nos que estamos aquí, que vamos ás reunións tanto das comisións informativas da mancomunidade como das asambleas, escoitamos tanto dos técnicos como dos políticos, é dicir, que é preciso pois unha subida ou asustar ou adecuar, que creo que é a palabra, non? Bueno, pois que o costo do servicio, pois que intentar polo menos igualalo, ou polo menos que non haxa esa descompensación. Que pasa? Que cando a mancomunidade sube, iso non é desaplazo, atraco, tasazo? Eu creo que estamos un pouco na mesma dirección. O que non pode ser é, se o fago eu ou se o fai o goberno progresista de esquerdas que está ben feito, e se o fan, neste caso, outros, neste caso o PP, porque está gobernando unha xunta, como podría estar gobernando outro partido, como pode estar, como xa estuvo, se utilizou igual ese sistema, e non pasa nada. Entón, bueno, pretender, xa digo, adiantarse a rechazar, a presentar unha moción para o rechazo, sin saber ainda como van a quedar as cousas, e despois meter ese batiburrillo, non, de cuestión. Unha comisión de traballo, me sorprende, e sobre todo do Partido Socialista, porque vos recordo que nós hai uns meses atrás presentamos unha emenda e unha moción aquí pedindo unha comisión de traballo por o tema dos eólicos, e a resposta nosa cal foi? As comisións de traballo non sirven para nada, iso non vale para nada, iso perde o tempo. Resulta que agora se crea aquí ou se pide unha comisión de traballo, cando xa hai unha comisión ou descripción que sea, porque se van a reunir a cegar onde están representados todos os municipios de Galicia, entre eles Bueu, ou polo menos unha representación de cada. Entón, non entendo, é dicir, ese afán, non, por intentar xa rexeitar, sin saber ainda como van a quedar as cousas. Eu creo que primeiro, que nos estamos adiantando, e despois, iso, que estades intentando desvirtuar, porque decía a Boceira, non, é que se estades botando a culpa ao goberno non se está botando a culpa a nadie. Esta subida ben motivada, e Dios sabe, esta subida ben motivada porque o goberno central do Partido Socialista anunciou un novo imposto, a incineración e os vertidos. E hai un orden ministerial tamén onde se rebaixa esa bonificación que se lle dá a planta neste caso, a termoeléctrica de Sogama. Entón, hai os motivos.
E de feito, creo que Sogama anunciou que se retiraban eses impostos, eles mantiñan o canon. Por que non pedides tamén aquí, pedirle ao goberno central que se retire ese imposto? Creo que non estamos tampouco neste momento nunha situación como para incrementar, ¿no?, eses impostos que, como ben decía o voceiro do BNG, ao final acaban repercutindo no veciño, en todos os que estamos aquí. Por lo tanto, é dicir, eu creo que vos estares intentando justificar o goberno amigo, o goberno de arriba e o bo, é dicir, aí non pasa nada, poden impoñer os impostos que sean, pero temos que ser asunta. E o Concello non ten tampouco ningún tipo de responsabilidade, ningún tipo, porque falades tamén agora aquí de que, bueno, a recollida, os contenedores e tal. O mellor o Concello tamén ten que facer unha labor tamén, pois de información, de intentar retomar aqueles plans que se facían, sobre todo nos colexios, nos colectivos e tal, porque moitas veces dando información, recordando, educando, como moitas veces é o que toca. Pois hai que intentar entre todos, é dicir, unha cuestión de todos, porque é un problema que temos diario, é dicir, non é unha cousa que dices, bueno, se recolle acabar a semana ou acabar o mes, non, é un problema que temos diario. E nos, desde logo, non estamos tampouco justificando ninguna subida, pero o que non pode ser é que se fale de tasazo, de sablazo, e cando se está pedindo, bueno, polo menos que se teña en consideración esa posible subida no recibo do liso na mancomunidade, onde estamos os tres concellos, pois, sin embargo, aí non pasa nada, é dicir, que temos que nivelar o coste e calidad, por suposto que sí. Pero creo que tedes que ser tamén consecuentes co que decide. E se estades falando de que o Bueu está nun plan, está dentro dun sistema de xestión antiecolóxico, a mí realmente sí que me preocupa que o digades. Que o digades e que sigades estando no mesmo sitio, que non fagades nada por cambiar. Iso é exactamente igual que as privatizacións, exactamente igual. Privatizacións, privatizacións, pero vos despois estades no goberno e segues adiante, non só cos que tiña o PP, sino que aumentadas. E non pasa nada, non pasa absolutamente nada. Pois entón, creo que neste caso é un pouco exactamente igual. Por lo tanto, nos vamos a ver, estaremos atentos a cales van a ser as noticias que sairá seguramente esta semana ou a semana que ven, e de momento, pois nada máis. Bueno, casi por alusións, en este caso a intervención da voceira, pero que é conveniente aclarar, analizar e explicar algunhas das cuestións as que ela se referiu. Mire, algunhas privatizacións, vostede lembrará, trouxeron consecuencias moi negativas tanto para o funcionamento de algúns servizos, en este caso tamén outra recollida do liso, como tamén outros, pero tamén consecuencias económicas gravísimas para o Concello. O que non se lle pode dicir aos veciños é que vamos a privatizar un servizo, como o do liso, no ano 2000, que van pasando os anos, os veciños se lle non vão preocupar, que vas a seguir pagando o mesmo, e ao final o que se lle recauda o veciño ni tan sequera se lle paga a empresa. Iso foi así, acumulándose durante varios anos. No ano 2007, o que se debía por parte do Concello de Bueu a na comunidade de Concello de Morraz en relación co servizo eran varios centos de miles de euros. Varios centos de miles de euros. E a día de hoxe, como apuntou o concelleiro Sosegreal, a día de hoxe, cando menos, ata o ano 2023, creo que está todo salvo. E a na comunidade tivo moita sorte. Porque, se vostede recordará, todo isto que se pagou é con independencia dos máis de 7 millóns de euros que Urbaser, que no seu momento lle presenta unha demanda á mancomunidade, e finalmente perde ese procedimento judicial. Senón, os veciños e veciñas da mancomunidade tenían que facer frente a máis de 7 millóns de euros. E o resto, da luz modificado do contrato da planta, houve que incorporados tamén a través do plan de pago a proveedores para poder facer frente a diferentes pagos que estuveron acumulándose sistemáticamente durante anos. Pero vostede quere comparar dos costos totalmente diferentes, incomparables. Que se a mí me di que o Sogama está a punto de quebrar, que en vez de dar beneficios da perdas, pues, habrá que facer un esforzo. En todo caso, a accionista principal, que é a propia Xunta de Galicia, se utilizaron argumentos para explicar a posición da Xunta de Galicia en relación con este asunto e con moitos outros. Pero bien, eu sabasto porque o que pretende é aumentar beneficios.
E o que non é comparable é que vostedes podemos hablar cando, como alcalde ou presidente, en aquel momento, non sei se a primeira vez foi como presidente da Mancomunidade como alcalde, eu fago un chamamento, neste caso, a unha reflexión compartida para ver realmente como resolver unha situación que sea deficitaria desde a orixe. Que o que recaudamos na taxa por iso representa aproximadamente o 60% do coste da recollida do tratamento do lixo. E o resto do 40% o están asumindo os concellos, Moaña, Cangas e Bueu, con cargo a fondos propios, a recursos ordinarios dos 3 concellos. Eu creo que é unha pequena gran diferencia. E máis, é que o que estamos facendo os 3 concellos, por tanto, na comunidade, vamos a dicir que é, bueno, un pouco irregular, porque saben de residuos. En aqueles momentos, ou siquiera a lei de facenda, locais, como vostedes saben, di que os servizos, en este caso, que se financia cunha tasa, a tasa ten que ser suficiente para financiar o coste do servicio. Pero que ademais agora hai unha normativa, tanto europea, as directivas correspondentes, como a incorporación, neste caso tamén, dentro do que é a legislación estatal, tanto estatal como autonómica, que obriga, xa non solamente que cuidamos, en este caso, de decidir o custe que vai a ter para os veciños, podemos eliminar ámbitos. Pero o que hai que dicir é que hai unha legislación que nos obliga a establecer, en este caso, o coste da tasa co coste vinculado ao coste real do servicio. Eso é así. Eu creo que como alcalde ou presidente no seu momento, e o dixen xa en máis unha ocasión, teño o deber, en este caso tamén, de explicarlo públicamente. E creo que xa pasaron moitos anos donde tivemos que atravesar, en este caso tamén, hai muitísimas dificultades de todo tipo para conseguir normalizar o funcionamento dentro, insisto, dos servizos que nos gustaría que se prestase moito mellor, pero donde serían deudas multimillonarias, e non hubo que sangrar, non hubo que saquear a ningún veciño e a ninguna veciña da comarca, que, por certo, salvo que eu este equivocado, a última vez que se actualizou a tasa, debe ser agora por ano 2003, non se equivocar, no 2003 ou 2004, que o coste dun recibo domiciliario está en torno a 67 euros fraccionado en 2 semestres. Por tanto, moi por debaixo, que o que se recauda da tasa non chega para cubrir, en este caso, o coste da empresa que presta o servicio de recollida. E aparte que pagar ese cano, tamén anual, que a unha media de 25.000 toneladas que se generan de media, depende do ano, multipliquemos por as cantidades que veremos en este caso tamén o que represente. Esa é a realidade. E os demais podemos aquí tamén botarnos os trazos a cabeza de si isto se toma esa. A realidade é que hai unha empresa pública que non quere renunciar en este caso a seguir ganando máis, donde un 51% de capital da Xunta de Galicia. E o que non pode ser que se nos diga que se vai a subir, o que se nos vai a subir, nos diga que o 60%, nos van a facer el favor que nos diga que o 60%, por lo menos que cada ano 2025 non lo van a bonificar. Non ten, creo que, nin pés, nin cabeza. Por último, obviamente, estes grupos, xa no seu momento, no ano 95, diseñaron unha estrategia propia na comunidade con un proxecto que consistía nunha planta de compostaxe. Eso que agora nos dice de Europa, que é onde temos que ir, na comarca, na comunidade, xa no ano 95. E quero recordar que foron os 3 alcaldes do Partido Popular no ano 99, os 3 alcaldes do Partido Popular, que modificaron aquel proxecto, en fase de execución de obras, aquel proxecto, e optaron por o que se chamou aquel momento unha planta híbrida, que incorporaron o que é a planta de transferencia. Sabe o que é a planta de transferencia, verdad? É dicir, a compostarse que de aí para justificar as subvencións. É o único que se puso en marcha, por certo, se puso en marcha conseguindo o actual alcalde, en aquel momento alcalde presidente da Mancomunidade, a autorización da Dirección Xeral de Calidade e Avaliación Ambiental, se non me equivoco, que foi en marzo do ano 2004. A autorización provisional para poder utilizar esa planta de transferencia, é dicir, chegar cos camións de recollida, ir a nosa planta de residuos e reteros a vía de unha torba nos contenedores elevados da súa. Ese é o proxecto que eu temos a día de hoxe, é o proxecto que modificaron vostedes, cando menos, os 3 concellos con 3 alcaldías do Partido Popular. Por lo tanto, sí había un proxecto diferente alternativo, moito máis ecolóxico, moito máis sostible económica e medioambientalmente,
posiblemente non fomos capaces de que a cidadanía no seu consulto, pois o mellor, ou compartise máis, ou apoiase máis, pero afortunadamente, e por desgracia tamén, casi 3 décadas despois, o que están dicindo desde Europa, e o que están dicindo, neste caso, xa tamén a través das directivas e da legislación tanto europea como estatal e autonómica, é que ese é o modelo, xa non solamente opcional, obligatorio, donde cada vez hai que compostar máis materia orgánica. En la Mancomunidade xa levamos varios anos a apostar por diferentes líneas estratégicas tamén para poder tratar esa materia orgánica a través de composteiros comunitarios, composteiros individuais, a recollida tamén do plan Oreca e agora tamén, obviamente, con esa liña de subvencións que habilitou a Xunta de Galicia para a contabilización marrón, que se desplegou xa nunha primeira fase nos concellos de Cangas e nos concellos de Bueu. Esa é a realidade do servizo, nos guste ou non nos guste. Pasamos a votación da moción, por tanto, votos a favor, votos en contra, abstencións. Cambiamos de voto e vamos a actividade de control sobre a acción de conta do informe sobre a morosidade e período medio de pagamento relativo ao segundo trimestre do exercicio 2024, 7.549 de 2024. O segundo da acción de conta por reparto de calidades formulados por la Intervención Municipal da sesión ordinaria celebrada o 3 de xullo de 2024. O terceiro, a acción de conta da resolución da alcaldía de Cangas e da derradeira sesión ordinaria do Pleno. Antes de pasar ao bloque C, ou as preguntas, que se há unha urxencia, pasamos a rovos de preguntas. Veis que as preguntas que presentaron a vocera do Partido Popular, o concelleiro tamén o señor Chapela Durán, por caso por lectura xa de un reposto, que vedes as preguntas de la lei? Sí. Vedes, cada un vou responder por todas, ou cada un como queres? Vale. A primeira pregunta, na sesión plenaria de xullo, preguntei ao alcalde se tiña previsto a posta en marcha un plan especial de tráfico para o verán. E a resposta foi que levaban varias reunións co xefe da Policía Local para implantar medidas tanto para zonas concretas como para o tráfico lateral que se podían en marcha neses primeiros días de verán. Cales foron esas medidas? A que dúas afectaron? Cal foi a vigencia do plan de tráfico establecido? E existe un documento recollido por escrito do plan de tráfico verán 2024? A resposta é a seguinte. Desde o comezo da primeira 2024, levamos a cabo distintas conversacións entre as alcaldías e a factura da Policía Local para o desenvolvemento do tráfico na vila de Bueu de Nova Cidade, desde conversas de regulación do tráfico por a fecha da zona juvenil, eventos e festas e distintas observacións con respecto aos aparcadoiros disuasorios, glosado grosso modo, fixos algún informe derivado desas conversacións, proposta futura de aparcadoiro de decisión para como regular o estacionamento de distintos eventos, dos cales houve comunicacións anteriores aos mesmos e durante o mesmo para dinamizar os aparcadoiros existentes. Fixeronse distintas reunións coa veciñanza da Banda do Río, hostelería, previas ao corte da rúa que se comezou a mediados de xuño, nos que se tomaron medidas consensuadas entre o Concello, veciños e hostaleros. Fixose tamén un informe por parte da Policía Local para regular o estacionamento da Banda do Río, zonas de carga e descarga na avenida de Marín e de servizo na Banda do Río, así como prohibición de estacionamento. Regulouse o tráfico nas praias con sinalizacións como todos os anos e reforzo das mesmas nos casos de Turia e Porto Mayor. A semana colaborouse nos distintos eventos como Festa do Carme, Concentración Moteira, Corpus, Rías Baixas, etc. Segunda pregunta, na sesión plenaria de xullo, preguntei ao alcalde se tiña previsto habilitar espacios no aparcadoiro disuasorios no casco urbano de Bueu. A resposta foi que estaban traballando na ampliación e habilitarían algo máis. Con respecto a todos os aparcadoiros disuasorios do Concello, existe algún acordo ou convenio firmado polos propietarios das parcelas utilizadas en Algartín? En caso de existir, que duración teñen dichos acordos ou convenios? E no caso de existir, se está realizando o Concello algún pago polos terrenos, que de ser así, que cantidade supón o Concello cada parcela? Por lo menos dun dos aparcadoiros sí que existe un documento asinado con respecto ao segundo que se aplicou na zona dos Queipa, así como habilitado o
O pasado ano, na mesma zona, contamos con autorización verbal dos propietarios e propietarias para a utilización temporal, a igual que no caso da Rúa Cera. O Concello non realiza pagamento por os aparcadoiros a gas no disuasorios que se utilizan desde hai máis dunha década e cuxo propietario nos solicitou a regularización mediante un abono desde hai varios anos. Ante a imposibilidade de tramitar o contrato de arrendamento correspondente, o propietario procedeu este ano por primeira vez a facturarnos polo custe anual dos mesmos. Dico custe ascende a 4.000 euros anuais por cada un destes aparcadoiros, situados na Rúa Castelao, Pescadoira e a Ramorza, e sumando un total de 12.000 euros anuais. Este importe é equivalente ao que deu pagando o Concello ata hai 2 anos por aparcadoiro do centro de Deus. Sí, me quedo aquí. Ademais, o Concello continúa buscando activamente novos terreos para aumentar a capacidade de aparcadoiros disuasorios. Tales foron as razóns que motivaron que o Goberno Municipal non emitise convite ao Grupo Municipal do Partido Popular como representantes da corporación para asistir aos actos institucionais do Día do Alqueire organizados polo Concello e celebrado o pasado sábado 21 de setembro na Praza Masón. Na que se quería que desde me divorcio, pero a explicación que dio a la persoa do gabinete da alcaldía que estaba de vacacións, pois hubo un erro de comunicación, non que se a verdade. De todos os signos, este acto por anunciado a través das redes sociais e medios de comunicación, recibiu os concelleiros e concelleiras tamén poder ter conhecimento do mesmo, e sí, basicamente foi un erro de comunicación, e se non confianza non hacemos caso, se non teria que ser. A máquina limpia praias da Mancomunidade do Morrazo, cantas veces estivo facendo traballos en modo no traballo de ano? En que praias estivo traballando? Existe na Mancomunidade un calendario de reparto para ese uso ou vai en función de como pida primeiro? A máquina limpia praias da Mancomunidade repártese por 3 concellos segundo a necesidade dos mesmos ao longo do ano. No noso municipio constanos que o 28 a 20 de marzo nas praias da Banda do Río, Argueiro e Porto Maior, o 4 de xullo en Agrelo e Porto Maior, o 2 de agosto na Banda do Río e o 3 de agosto en Agrelo e Porto Maior. Casi sempre as limpiezas as facemos con a nosa máquina limpa praias, creo que durante todos os anos anteriores foi exclusivamente a nosa, digamos, capacidade cando tiña un problema de novaría, houve que recurrir en algún caso a Mancomunidade, pero normalmente con a nosa é suficiente. Unha pregunta. O 5 de xunio de 2024 solicitei por escrito acceso a liquidacións periódicas e dadas polo Concello a Portos de Galicia en cumprimento do acordo plenario de data 6 de xunio de 2022. Ante a falta de resposta por parte da alcaldía, reiterei a solicitude o 26 de xunio e ao non ter resposta novamente presentei un terceiro escrito reiterando a mesma petición. Os documentos que asunto coa pregunta e solicito que conste en acta correspondentes lei. Por que desde a alcaldía non se dá acceso ao expediente en resposta á miña petición? Actualmente non existe ningún expediente de liquidacións a Portos de Galicia, pois estáse traballando na documentación para enviar este organismo e da cal se lle dará traslado unha vez ultimada, pero en todo caso non será liquidación, será reclamación de gastos, é o que se está neste momento. É diferente. O de Coñetatal estaba no acordo. Pero creo que no acordo estaba que reclamar os gastos. Creo que estaba reclamar os gastos. En todo caso, non son probablemente liquidación de gastos. Igual se falaba de estudiar a posibilidade, pero en todo caso, unha vez que esté formado o expediente, será con documento de reclamación deses gastos, e por tanto, teñamos un procedimento se lle dará acceso. Bueno, para que quede constante de que tiña aquí a votación de acordo no seu momento, e no segundo punto era no caso de non recibir unha resposta positiva por parte de Portos de Galicia, dentro do Concello de Duero procederase a xerar as liquidacións correspondentes ao mantemento dos espazos portuarios. Simplemente recoller que estaba. É posible que este así como liquidacións, posible que se estudiou, porque se estudian as liquidacións, se tendría que non procedería como tal liquidación tributaria, pero sí como reclamación de gastos. Todo caso, un momentillo, Elena, se quería tomar una pregunta. Nada, quería robar un transmitivo unha veciña de Roque no colexio allí en San Medio, si se pode pasar por ali polo parque, porque para que se freno o tobogán, que hai
unha peza insólita, bueno, decía que estaba un pouco perigoso, entonces, bueno, pues, o patio de unha escola infantil. En primer lugar, ten previsto actuar o goberno local na contorna do Lagodeiro Fonte de Quintáns a respecto da maleza? Existen estudos a respecto do estado do muro? A resposta é que o concelleiro delegado de Conde Salvador visitou o arquitecto técnico municipal da zona para avaliar a situación do muro, advertindo que procede a requerir a propietaria para que leve a cabo a acción pertinente de estabilización do mesmo do muro. Con todo, esta visita foi escrita ante a baixa de capacidade temporal do técnico municipal, sen que conste tal informe por escrito, o cal se trata de que se incorpore para así enviar requerimento a propiedade para actuar segundo as súas directrices. En caso aquí, caso de que tarde moito, claro, como é proceso selectivo para cubrir ese posto, se se demora moito, a persoa que se incorpore, pois, para ese informe. Da maleza non é resposta. Esa maleza dentro do plan de limpieza, onde se valores, para todos. Por que motivo se incumpliu a moción aprobada na sesión plenaria de xullo de 2018 proposta da CB para a institucionalización do Día Galiza Mártir? Houve algunha causa para non promover institucionalmente desde o Concello de Bueu a celebración de actos protocolarios? O Concello ten propostas e proxectos pendentes de executar en todos os ámbitos, incluído o cultural e o deportivo, que se irán desenvolvendo na medida das nosas posibilidades reais. Porén, este proxecto, por suposto, que se actividad, se activará perdón, cando se considere oportuno. De área de cultura, se permita que o Grupo Municipal do Partido Popular comparta con nós a necesidade de dar visibilidade a esta data. En todo caso, depois temos tamén mártires que se conmemora cada ano alrededor do mes de abril por diferentes actos coa Asociación de Amigos de San Catalina. Por que motivo o programa Verán na Rúa só se realizou no mes de agosto? O programa Verán na Rúa realizouse segundo a previsión organizativa no mes de agosto, xa que durante o mes de xullo desenvolveronse outras actividades. A canto ascendeu a colaboración económica coa gala do 25 aniversario de Trouso? Consideran que foi unha cantidad suficiente? A colaboración económica do 25 aniversario de Recluso foi de 4.477 euros. O Concello tamén colaborou con outros recursos, como a cesión de 200 cadeiras, a plataforma do Concello, a instalación dun carro eléctrico, tirar de luces, vallas ou desbrozos. A maiores, o Concello colaborou tamén económicamente na renovación da electricidade e alumeado doado, recinto no que se realizou o evento. Considerase suficiente a colaboración e, de todos modos, así se trasladou as persoas integrantes do colectivo. En todo caso, salvo erro, somos a institución que máis aportou en dito evento, se é que algunha outra, sen ser o Concello, fixo a súa aportación, en la que vostede igual se lle trasladou outra información. Por que motivo non se pagou os participantes no entroido en Terra da Sardiña do pasado ate o mes de setembro? Estiveron agardando máis de medio ano? Os pagos realizáronse tan pronto como o Departamento de Intervención do Concello tramitou o correspondente pago. Están xa pagadas todas as colaboracións con colectivos previos ao mes de abril deste ano? A día de hoxe constanos que están pendentes de ingresos só os premios só os premios de Nadal, os que se tramitará o pagamento estes días. Ben, por último, cal é a previsión a respecto da convocatoria das axudas a colectivos culturais? En que mes se van a realizar e a que anualidades van a atingir? Está pendente de convocar nos vindeiros días unha reunión dos colectivos culturais na que se tratará a previsión, xa que eles son os principais interesados. En todo caso, os pagamentos comprenderán as anualidades pendentes. O primeiro é ir ao lado da escola, na estrada, a ver a rúa, que tengo os mordidos rotos, todavía non se pode avanzar con toda a cartera. E xusto na estrada tamén toda a escola, hai un colchón vello que era un montón de temporal, se pode tirar. Sí, bueno, familias con todos os días por agora. E despois, sabes se pode tirar tamén o paseo a
camiño que hai, para o Badeiro, si nos podemos para empezar os colegios, Xa está limpado. os non estamos, Si, está empezamos limpado. pero a non empezamos. No, pero claro. O camino que vai de Lobatero ao Sí, bueno, empezamos. Por la tarde. No, ese empezaron do tramo de Miguel Mordáis, de Ramo Vaz hacia abaixo, Pero mañana. mira, non sei por qué. No, pero non estábamos nos camiños. Da igual, estou pedindo que se... Mañana se pasa a trabajo, por aí non é por razón. A mí xa non vamos a O sea, paseo de... Pero el problema alguna cousa non pode empezar, pero mira, xa non. E despois aí, na praia de Bruso, a subir a Costa de Figuerón, que por la playa para arriba, hai un curacho tamén na carretera que é bastante profundo, se pode botar ya marín, que é peligroso porque probablemente pode quieto algo de más. Las pradas, así, un poquinho para arriba, así a 30 metros ou así, da entrada. E despois no lavador tamén dali da Costa de Figuerón, a portiña queda, non se pode pasar tamén, que leva a coche de granos, se leva a No, pero por lo que reporte no se des. Buenas noches. Seguimos teniendo problemas, bueno, luego en la subida de la calle Tomás de Oliva, que siguen aparcando los coches y tú al subir coges el campo de la acera. Si podéis, aunque sea, hacer la rampa un poquito más grande, porque si como siguen aparcando coches, tú al tirar con el coche sigues cogiendo el campo de la acera, entonces no te da para subir. Una rueda siempre sube por la acera, no sube por la pendiente. Antes, recuerdas que yo te dije que pusieras allí en la calle un macetero grave, entonces ahora quitar el macetero es unas redes blancas y los coches siguen aparcando. Entonces, al subir con el coche y también al salir de la calle, el poste que hay de la luz, también siguen aparcando de los coches y a veces está muy justo. No sé, tenéis que buscar también una solución para la salida. Después, al lado de la higuera que está la de Curro, tiene las ramas muy bajas, tenéis que cortar alguna, no se puede pasar por ahí, están demasiado bajas, si las podéis cortar o no, pero un poco estas cosas, algunas, están muy bajas y no se puede pasar por ahí, nada más. Gracias. ¿Puedo contestar eu? Sí. No tema do pago Pero te quedas yo, ¿no? respecto ao pase, o tema do pago que respecto ao pase, estuve con o ingeniero e comprometéiseme que aí tiña que ser un acto que eles van a entrar a dar o pago. No caso, pero o ingeniero que eu un acto que eu nos trabajamos o pago. Vale, perfecto. Ese caso puntual, mas eu porque ele pedindo ali onde se até a carretera nova agora, que tamén van a tratar para o transporte. Sí, es cuestión de hacer lo que es la rambla más grande, porque tú al meterte, tú sabes Pero que la al rambla- meterte con el coche, Por la Rambla, se resolve por se por aí todos os días. E hai que unha roda pasar por iso podemos xa sabemos a Rambla, non é amplio, pero non é suficiente, porque como o coche aparca tanto na esquina, ampliar un pouco. Sí, Quitar o bordillo, partir un pouco os coches, o bordillo preso. Iso é fácil. Yo quería que me hagan, por favor, del horario de la biblioteca. Porque el horario de la biblioteca que hay ahora, además que abre tarde cuando la estudié, es un horario partido. Entonces, es muy reducido el horario. Y cierra a las 8, creo que está en este momento. Si me equivoco, que me corrijan. Entonces, como mínimo, si fuera el horario como en cualquier otro lado, porque hay muchas personas que se están yendo fuera. Por lo menos de 9 a 9, ya lo demás. Pero claro, si estuviera, porque es muy corto, muy reducido. Sobre todo en este momento que ya empezaron, aparte de los cursos escolares, mucha gente que sigue preparando posiciones, carreras y simplemente es eso.
Instituto.